Este evento internacional, que llega a su novena edición, del 19 al 21 de septiembre, con actividades orientadas al bienestar físico, está presente en más de 155 países y 10.000 lugares. Actualmente se encuentra el Ayuntamiento de Ferrol junto a otras entidades y colectivos de la ciudad. Dende a Concellería de Benestar organizamos actividades con carácter gratuito que non precisan inscripción previa. Ferrol forma parte do World Wellness Weekend, unha iniciativa mundial que celebra a súa novena edición este fin de semana, dende o día 19 ata o día 21 de setembro, con actividades orientadas ao benestar físico. Este evento é un evento internacional que se celebra ao mesmo tempo en 155 países e que participan 10.000 lugares. O World Wellness Weekend ten como obxectivo ofrecer á poboación unha opción de coidar a súa saúde integral e xerar espazos de encontro mediante experiencias que fomenten un estilo de vida saudable e consciente. Está prevista para mañana una charla sobre una alimentación saludable sin dietas, a cargo de la dietista y nutricionista Almudena Seijo, y a la que acudirá la concejala de Política Social Rosa Martínez y la delegada territorial de la Xunta en Ferrol, Martina Neiros. El resto de actividades se celebrarán el viernes 19. La primera de ellas, una carrera por el bienestar, que saldrá del Cantón de Molins a las 5:30 de la tarde y que está dirigida por Inés Santiago. La meta será en el estudio Dale Candela, la calle Real número 120. Delante de este espacio, a las 6 de la tarde tendrá lugar una clase de barra HIIT dirigida por Candela Otero de Dale Candela Studio. Y la última actividad se llevará a cabo en el Cantón de Molins a partir de las 6:45 de la tarde. Es una clase de yoga a cargo de Mandala Estudio de Yoga. Al finalizar habrá un refrigerio saludable y un regalo para todos los participantes en recuerdo de esta jornada. Bueno, recordamos que como non fai falla inscripción para ningunha destas actividades, a xente que queira participar, pois, por exemplo, na actividade de yoga, sería bo que levara as súas propias esterillas para poder facer a súa actividade, non? As actividades finalizarán con un refrixerio saudable para todos os que participan, que se celebrará no propio cantón e tamén se recibirá un pequeño agasallo.